Unha demanda histórica dos concellos da Mancomunidade do Salnés e que a partir do 8 de agosto será unha realidade. A necesidade de mellorar as conexións entre os distintos concellos da comarca co centro hospitalario do Salnés, sobre todo desde os municipios que peor comunicación tiñan como Grove, Cambados ou a Illa, tal e como sinalou o alcalde vilanovese, presidente en funcións da Mancomunidade, tras a reunión coa conselleira de Transporte Etel Vázquez esta mañá. Que nos pudiésemos tener competencias. De hecho, así fue la moción al Pleno de la Mancomunidad, como si fuésemos un área metropolitana. Está a la comarca del Salnés, hace muchos años que algún urbanista la definió, y yo creo que fue muy bien definida ya. Yo creo que hace casi 20 años que había oído la expresión que esto es una ciudad difusa, que se nos dé ese tratamiento y que los transportes colectivos, que es de lo que estamos hablando hoy aquí, pues estén al nivel de eso. A nova liña ao Grove Hospital do Salnés reforzará os servizos municipais existentes con 5 novas viaxes diarias de ida e volta. E dando cobertura, polo tanto, a Cambados, Illa de Arousa, Vilagarcía e, polo tanto, Vilanova. Tamén daremos servicios fin de semana, os domingos e festivos, 2 expedicións nos sábados e tamén expedicións en domingos e festivos, e, polo tanto, podemos decir que duplicaremos o servicio ao Hospital de Salnés. Tamén garantir o emprego, que é outra das alternativas, dos obxectivos, do plan de transporte. A medida é un dos puntos que se inclúen no Plan de Transporte Público de Galicia a resposta da Xunta para garantir os servizos públicos de autobuses ante a renuncia de varias empresas ás liñas destes servizos. Un plan que, segundo a conselleira, duplicará o número de paradas en preto de 200 concellos. Estamos a falar dun novo modelo, utilizar novas fórmulas como o uso compartido do transporte escolar, tamén a fórmula de transporte a demanda en períodos non lectivos, é dicir, o uso compartido do transporte escolar é aproveitar eses asentos valeiros do transporte escolar para que poda ser utilizado pola xente, polos veciños en xeral. O plan entrará en vigor o 8 de agosto, non exento de polémica. Maña terá lugar a Mesa Galega de Transporte, na que se decidirá se a folga de autobuses continúa ou non paralizada. A patronal continúa asegurando que o plan trae consigo unhas concesións que serán deficientes e que traerán inestabilidade ao sector. A conselleira contestou esta mañá que o plan garantirá o servizo á cidadanía e que, en todo caso, esta situación foi provocada polas propias empresas que agora protestan. Dende o Goberno galego teño que trasladar que nos parece incoherente o que trasladan por un lado e o que din por outro, o que fan por outro lado, e, como digo, son as propias empresas que se presentaron e que causaron o problema, porque renunciaron a casi 600 liñas de transporte en toda Galicia, polo tanto, puxeron en Galicia casi en risco de que se quedara sin transporte, Media Galicia sen transporte. Entre hoxe e mañá quedarán adxudicados todos os novos contratos deste plan de transporte público. A conselleira de Infraestructuras asegurou que o Goberno galego está a analizar a fórmula xurídica para poder atender a demanda da Mancomunidade do Salnés de xestionar as liñas de transporte da comarca.